Pleno ordinario do 14 de maio do 2025. Lectura, a parte resolutiva, lectura e aprobación se procede da acta da sesión do 27 do 3 do 2025. Se hai algo a acta? Eu non estaba no pleno, non tenho nada. Hai algo a acta? Eu sí. Mira, no 6.3, nas preguntas formuladas oralmente polo concelleiro do Teixeira Pessoa, pola miña persoa, na pregunta 12 e na 13, vai ser referencia á data errónea de xullo do 2023 e novembro do 2023. É xullo do 2024 e novembro do 2024. Faz a corrección. Perfecto. Hai algo máis? Non. Nada máis. Vale, moi ben. Votos a favor? Xa está. Coas correccións. Eu ainda sigo co... Non digo que coas correccións, sí. Sí, coas correccións, sí. Votos a favor? Bueno, xa non fai falta votalo, porque agora como temos un... Eu sigo co método antigo. Ben. Punto número 2. Aprobación do Plan Económico Financiero do Concello de Rábade para os exercicios 2025-2026. Ben, bueno, creo que tedes aí toda a documentación. Debido á situación de incumprimento de estabilidade orzamentaria da regla de gasto derivada da liquidación do orzamento de exercicio do 2024, que, bueno, os ingresos non foron suficientes para facer frente aos gastos, pois é unha obriga legal realizar este plan financiero. As causas, xa as teñen aí vostedes, non? Que se utilizou no exercicio 2024 o remanente de tesourería para gastos xerais, o alto nivel de execución de orzamento en gastos en comparación co nivel de execución orzamentaria de ingresos, entre os que están o incremento de gastos de persoal, o incremento de custos derivados do tratamento de residuos, da axuda no fogar, o alto nivel de financiamento de investimentos con fondos propios, que estaba a rehabilitación do Cinemán, mantemento das piscinas, unhos arranxos na Praza Carcelao, videomarcador, instalación eléctrica, pabellón polideportivo, etc. Alguna cousa máis. Incremento xeralizado dos gastos correntes, polo incremento dos prezos, e unha das causas tamén o descenso da recaudación do capítulo 3 de ingresos. Bueno, xa ven tamén aí as medidas que se van a adoptar para corrixir dita situación, as que se propoñen non para cumplir a estabilidade orzamentaria e a regla de gasto no exercicio 2025-2026, pois son os seguintes: o de aprobar os incrementos de recaudación, que xa se fixo, pero non se verá reflexado ata o 2026, limitar o que no ano 2025 e 2026 a utilización do remanente de tesourería, contención no gasto corrente, e, bueno, aprobar o orzamento xestionando coa máxima atención o cumprimento destas reglas. Non sei se queren comentar algunha cousa máis. Sí, vamos a ver. A verdade é que eu presentaxe de unha maneira moi sinxela, pero a situación non é tan sinxela. Non é tan sinxela polo pouco tempo que pasou. Estamos a falar de unha situación extraordinariamente preocupante. Sorpréndeme que o equipo de goberno non o vexa como unha situación preocupante. Nos xa advertimos no ano pasado que se estaba acudindo a un descontrol no gasto que a nos alarmábamos, pero non tiñamos os datos, simplemente víamos as facturas, víamos os pagos e víamos un pouco o camiño que levaba. Xa a liquidación do ano 2023 xa anunciaba un pouco isto, porque baixáronse de golpe a porrazo 300.000 euros dos fondos do Concello
sin haber feito nada extraordinario, nada máis que manter xa non todas as que había, algunhas cousas das que había. E claro, de repente baixa 300.000 euros, eso xa anunciaba unha situación pois bastante dramática. Pero claro, cando chegamos no 2024 e nos atopamos con que non baixan 300.000 euros, é que baixou 1 millón de euros desde que nos chegamos, desde que nos deixamos o goberno hasta a situación actual, baixou 1 millón de euros os fondos que ten o Concello. E dícese, non, é que foi o Cineman. O diñeiro do Cineman estaba conseguido, estaba ingresado nas arcas municipais. E o diñeiro do Cineman son 412.000 euros, se non recordo algo mal. Hasta 1 millón de euros, faltan moitos euros de Nuestro Señor. Esa é a realidade. Donde están? Pois nós temos a nosa opinión. Donde están? Están en pagos con reparo de legalidade. De feito, no 2024 fixéronse pagos con reparo de legalidade por 160.000 euros, que se dice moi axiña. É dicir, autorizáronse pagos en contra do criterio da Tesorería e da Secretaría por importe de 160.000 euros. En un ano, estamos falando de un ano. E todo isto sin facer nada, quer dizer, non sin facer nada, pero non houbo ninguna compra de maquinaria importante, non houbo ninguna compra de ninguna finca, non houbo ninguna compra de ningún inmueble, non houbo unha gran obra que requerira unha inversión por parte do Concello, tanto material como mão de obra, como adxudicación. Non houbo ninguna. É o funcionamiento normal, por chamarlle de algún xeito, do Concello. Evidentemente, o diñeiro foise porque está pagado e aí están as facturas. Donde está a razón? A razón está no descontrol que hai no pago de servicios. A que obedece este descontrol? Pois, desde logo, eu non o sei, pero sí que a nos sorpréndenos, por exemplo, que co nivel de actividades culturais que estáis facendo, co nivel de festas que estáis facendo no Concello de Rábade, que gastedes máis do que gastábamos nós. Eso parecenos algo increíble, e non é pola subida de precios, porque nós sabemos perfectamente o que costan as orquestas, o que costan as actuacións, con todas as subidas que houve. E máis, a subida importante de precios a experimentou o goberno anterior, que foi no comezo da guerra de Ucrania, e foi cando a inflación ibase ao 10 ou 12%. Este goberno xa non sufriu ese tipo de actuacións. Pero claro, cando nos atopamos con que, por exemplo, en xestión de limpieza se pagan máis de 100.000 euros a maiores do que está no contrato para seguir igual, o sea, isto non hai ningún mecanismo. É dicir, nós estábamos traballando nun plan na Diputación, o goberno dixo primeiro que non, que renunciaba a ese plan, despois dixo que se iba a volver a unir a ese plan. Ahora mesmo non sabemos en que situación está, supoño que preguntaremos hoxe, contestarásenos dentro de 2 meses, pero bueno, eso é o de menos, A cuestión é a situación preocupante na que temos o Concello. Por certo, xa digo, non se acometeron actividades que serían necesarias, é dicir, temos instalacións como os cuarteles, como a ponte medieval, nas que este Concello, o goberno anterior fixo un esforzo importante por ter a ponte medieval nun estado limpio, ben presentado, e hoxe xa volve estar a monte. Bueno, xa por non falar dos solares dos cuarteles. No Cineman non se invertiu outro peso, e máis, eu creo que se estará empezando a deteriorar, porque se non se fai nada nel, nin se invirte nada, nin se amuela, nin se acomete a segunda planta, pois quedarán as cousas como están, non? E máis, mira, como anécdota, é que vendo os decretos se atopa un con sorpresas. Gastastes vos máis, por exemplo, en poñer unhas señales na ruta perimetral que hai en Rábade, da que tanto renegabades vos antes e que agora tanto vos gusta. Pois gastastes vos máis en poñer unhas señales que gastamos nós en facer a ruta inteira. O sea, iso é algo increíble. O sea, nós fixemos a ruta inteira e señalizámola da maneira que puidamos daquela. E vos puxestes unhas señales ahora e gastastes vos máis nas señales que nós gastamos en facer a ruta. Claro, se vos erades os vos xestores que ibades a vir aquí
a resolver os problemas económicos do Concello, pois os números cantan. E non son números que inventemos nós. Mirad, de fondos líquidos, cando nos deixamos o Concello, había, o 16 de junio de 2023, había 1.419.095,06 euros. A finales do 2023, sin facer nada especial, xa baixaran a 1.196.828,28 euros. É dicir, xa baixaran 300.000 euros, 300 e pico mil euros. E ora a finales de 2024, sorpresa, atopámonos con que baixaron a 694.295 euros. É dicir, casi 1 millón de euros. Casi 1 millón de euros. Claro, eu pregunto, quen é o responsable económico do Concello? É a alcaldesa ou é o teniente de alcalde? Quen é o responsable económico? Porque isto é importante a hora de saberlo. Podemos dicir ou non? Quen é o responsable económico? O responsable económico do Concello é a alcaldesa e o teniente de alcalde. Somos dos responsables económicos. Vale. Pois fíjate esta situación. E además atopámonos con unha cousa moi curiosa, que temos obligacións pendientes de pago a 31 de 12 de 2024 de 230.000 euros. É dicir, non son esos 690 e pico mil os que temos pendientes, os que temos de remanente de fondos líquidos. Non, é que daí debemos 230.000 euros. É dicir, co cual nos iríamos a 400 e pico mil. E todo isto en un ano, en un ano de goberno. O sea, a mí xa me explicaredes que investimento fixestes, que compraste, porque o mellor comprastes que sei, unha joya, un cuadro de alguén importante e o tedes guardado e nós non o vimos. O mellor hai unha inversión aí que está feita e nós non sabemos cal é. Pero a realidade é que eu creo que nin eu, nin ningún veciño o ve. Claro, de acordo, hai veciños que creerán a vosa explicación, vos diredes o que querades, uns creerán unha cousa, outros creerán outros. Hai veciños que están tremendamente contentos con vos e ca vosa xestión, e hai outros que ao mellor non, e ao mellor queren saber o que pasa no Concello. Eu creo que a obligación dos dous responsables económicos, logo, por decirlo de alguna maneira, dar algunha explicación a isto. Porque non facelo neste pleno pode pasar adiante. Pero claro, ao final, eu creo que os veciños merecen que lles expliquemos isto. Nós non o podemos explicar. Non sei se vos o podedes explicar. Pero desde logo a situación é porque logo si se ve no funcionamento diario do Concello, é que hasta lles cobrades os jubilados por ir á comida de jubilados. O sea, é que non é algo, é dicir, regalades os libros que fixo o goberno anterior, fadedes as exposicións cos cuadros do concurso de pintura rápida de todos estes anos, as fotografías as que deixou recopiladas o goberno anterior, é dicir, todo, hasta os bancos e as papeleras as que quedaron compradas do goberno anterior. Entonces eu me pregunto, como o Concello de Rábade pode pasar dunha situación de unha solvencia económica bastante saneada a unha situación económica de auténtico peligro? Nos desde logo, non o entendemos. Entonces, bueno, e además eso, cal é o primeiro recurso? O primeiro recurso, dicía a alcaldesa, non, é que ahora vamos tomar as medidas. Non, as medidas xa acordastes tomalas a finales de 2023, pero non as tomastes, como dice o informe secretario, que sigue sin ser tomada. E eu seguro que non as vades a tomar agora, porque tampouco penso eu que tampouco vos sodes moi consciente desto. Vos, mentras haxa diñeiro no banco, pois vamos tirando del. E depois xa se arreglará. Claro, esta é unha cuestión que habrá que lle valga, pero a outros non nos vale. E outros, pois, queremos que isto se aclare de alguna maneira. E nada máis. Creo que pola miña parte está todo dito. Non sei se a alcaldesa e tal, pois intervirei a decir o que entende que debo decir, e ese é o resumo que eu fago do plan. Pois moi ben. Sí, si queres decir algo, sí. Vamos allá. Ese 1.400.000 que dices que están desde o principio, que efectivamente estaban nas contas, despois había unha serie de intervencións que había que facer no futuro con cargo a moitos destes, incluído Cinemán, incluído
incluído a aportación que tiña que poner o Concello para eso, que sería os 500 e pico mil euros. 90.000 euros ten que ver o Concello. Como? 90.000. Noventa. Bueno, 93. 90.000 máis, que máis, pero Sí, estaban sí. todos na Claro, claro, Vamos claro. a ver, estaba tamén a subvención do campo de fútbol, estaban Non, tamén... perdón, a subvención do campo de fútbol non estaba. Sí, señor. Non estaba Sí, ingresada, señor. Sí, señor. Non Sí, estaba, sí, sí, estaba estaba ingresada. incluída na... Non, incluída sí, pero Estaba ingresada Sí, sí. Sí, señor. Vale, pois ponlle a conta do campo de fútbol tamén. Bueno, conta do Vamos, campo de ben fútbol, ingresada. vale, a venida ao Coronel Andrade, que se meteu moito diñeiro aí, a parte xa era pendiente de vosotros, había unha serie de gastos que foron todo aí. Con el Andrade fixose un obradoiro de emprego. Un obradoiro de emprego no que nin siquiera se puxo saneamento. Como que non se Ti puxo fíjate que o obradoiro de emprego Como que non se non se renovou o saneamento. Que encho dixo? Home, vino eu, non. No, está renovado o saneamiento. No, con el Andrade, non. Bueno, pois se dices tú, eu digo che que está Vale, saneado. verémoslo no proxecto. No, teis aí Sí, sí, un sí, proxecto que está feito. O saneamento precisamente onde aumentamos todo o precio para iso, para terminala por completo Sí. a calle. Bueno, pois todo iso case leva 1 millón de euros que tú dices, Como? efectivamente. Todo iso, sí, Como? leva 1 millón de euros prácticamente. No. Bueno. A ver, pero, Luís, como vai levar 1 millón de euros? A ver, 412.000 euros do Cinemán. Que ten 412.000 euros do Cinemán da subvención europea. 90.000 máis. Más 90.000 máis que ten que poner o Concello. Ainda quedan 27.000 o ano para este ano, porque ainda aumentado a obra. Home, A ver se me entende. carallo, Está sin- dunha sin subvención cargo. de 600.000 recurrirse a unha de 27.000, Bueno, carallo. eu non quero entrar en discusión. No, home, claro, pero é que eu- tens que eu- entrar en discusión se eres responsable económico. Bueno, eu digo que Como non foi vas a para entrar en aí ese discusión? diñeiro. Claro que empeza moito tal, cae eso, pero eso tiña unhas partidas que había que iba para eso precisamente. E aí se gastou. Ni máis ni menos. No, pois os números non dan, Vale. Os números non dan, porque a 31 de diciembre de 2024 temos 694.000 euros. Temos 800.000 metros a ese ano. 800.000 metros que van entre o fútbol e o Cinemán e todo Luís, eso. Non hai outra temos cosa. 694.000 euros, dos que debemos 230.000. Eso a 31 de diciembre. E logo, Sí. a 31 de diciembre. É dicir, esos son os números que traedes vos aquí para probar. Pois a diferencia entre 400 e pico mil e 1.400.000 e pico mil é 1 millón de euros. É 1 millón de euros. Contabilizados para esas cousas. Non, contabilizados para esas cousas non. É dicir, o da Diputación, eu non sei se estaba ese dinheiro ingresado ou non, pero estaba ingresado en 100 e pico mil euros. Pero non sei se o secretario nos pode Casi dicir 200.000. se estaba ingresado ou non. Si estaba ingresado, si eran casi 200.000 Despois euros, había 195.000. un plan único tamén para os gestores do campo de fútbol, 40 ou 50.000 euros, tampouco me acordo agora. Pero que estamos falando dun millón de euros, Luís, non me Bueno, tamén puxestes un marcador. Estamos falando de 800.000. Un millón, pero como que un millón, entre 1.400.000 e 400, canto vai? Pero tamén queda hai remanente no Concello. Non se gastou todo. Pero que estamos falando do remanente que decides vos? Do que decides vos que temos a 31 de diciembre? Que está? Eu non sei o que hai hoxe, Bueno. pero se seguides por este ritmo, pues non habrá ni eso. Fai un plan económico. Claro. Non, como que penso plan? Non, fais un plan económico porque non queda máis remedio. Bueno. Claro, non é... Señor alcaldesa, pode preguntar ao secretario, pode preguntar por medio se este dinheiro estaba ingresado da Diputación. Sí. Se o sabe. Se estaba ingresado a 16 de junio. A mellor o secretario en este momento non o Non, sabe. se o sabe, se non o sabe non pasa nada, xa Sí, o sabe. por vía oficial. Non sei se o sabe. Home, non creo que teña as cousas todas na cabeza. Pero eu digo si, vou preguntar se o sabe. Bueno, pues non sei. Eu teño entendido que sí, o sea que vi. Sí, Se non pregunto estaba. da maneira oficial, como corresponda. Bueno, pues xa se lo responderemos, porque ahora mismo si non o saben, pues non o Pero saben. Eu non, penso non, que sí que non, estaba, non, pero... Contestaréis, contestaréis, tío. Bueno, pues contesta, entonces, si o sabes. Eu, máis alá de que lógica soite de información, a min o que moitas veces me costa é dar contestacións ás cousas de que non estou seguro. Entendo. E eu tamén apilaría un pouco a eso. Entendo, Eu creo que este investimento se executou no 2024, se non me falla a memoria. E a diferencia do Cinemán, en que a subvención se anticipou de inversión, creo recordar, vale? No campo de fútbol non foi o caso. No campo de fútbol, digamos que un investimento que rondou sobre os 200.000 euros, primeiro executouse a obra e unha vez justificada a subvención se ingresou no Concello. Pero, insisto unha vez máis, non quero ser parte das discusións deste pleno, nin facer aseveracións
absolutas, porque non, lóxicamente, como ben dixo a alcaldesa, non teño os datos e mal faría aseverando algo de maneira tajante sin velo. Non, Sinaido pretende, pero sabemos, é dicir, eu sosteño unha cousa e o teniente alcalde da alcaldesa sosteño outra. Sabremos perfectamente cando se ingresou esa cantidad. Pero é que se non está esa cantidad, falta medio millón de euros. É dicir, medio millón de euros. Donde está? Porque nós tamén fixemos, ti falasme da obra de Coronel Andrade, pero é que nós fixemos toda a do barrio da Ponte, e non compares o coste da obra do barrio da Ponte ca obra de Coronel Andrade, e non compares o coste da obra do parque de Praza Castelao ca obra de Coronel Andrade. Claro, que son aceras, pois como nós fixemos moitas aceras. Entonces, claro, recurrir a eso e poñer aí, non, é que puxemos un videomarcador que costou 5.000 euros. Home, xa, claro, un videomarcador normal. E iso justifica o diñeiro? Home, pois eu creo que non. Pero bueno, en calquera caso, temos unha suerte, que isto son contas públicas e aí está. E se non hai control, pois evidentemente vais a saber. E se polas cosas se paga demais, pois por algo será. É dicir, por algo será. Ben. Bueno. Non sei se quere dicir algo, Alejandro, perdón. Sí, mira, que non sei como tratalo casi, porque vemos que todos os días en todos os plenos sempre hai algún fallo de datas, non? Como acabo de dicir ahora, 2023-2024. Na súa providencia da alcaldía vamos a ter presuposto do exercicio 2014. Outro erro máis. Sí, xa tiña... A de que pagan, poñen ben as datas, porque sempre parece sempre tiña correxido. Bueno, xa estaba aquí, xa estaba correxido, xa o tiña eu aí marcado. Bueno, nós, evidentemente, vamos votar en contra porque nós axudamos non, que non lles facía falta, pero creímos en vostedes porque o povo así lles deba a confianza. Entón, axudámosles a aprobar o presuposto do 2024. Xa vimos que non iba ben a cousa. Avisaron tanto por o grupo de Independentes por Nábade como pola miña persoa aquí neste pleno. Cos suplementos de crédito, dixémosles, dentro do meu partido, dixemos, aquí xa creo que foi en setembro, dixemos que a ver como acabábamos o ano. Xa vemos como acabamos, non? Acabamos de verlo. E entón xa nos parece unha xestión nefasta. E despois, unha das primeiras cosas, principalmente, pero aquí imos votar en contra tamén, é que no plan económico financiero o primeiro que se lles ocurre é subir os impostos aos vecinos outra vez. Cousa que non nos parece de recibo. A mala xestión dentro do Concello ten que pagar os vecinos. Nada máis. Por a nosa parte, vamos votar en contra por estes motivos. Bueno, a actualización esa da subida de impostos xa que se fixo, o que pasa que non repercutirá, evidentemente, ata o 2026, non? Moi ben, vamos a votar logo o punto número 2. Votos a favor? En contra? Abstencións? Nos abstémonos porque é obrigación legal facer o plan, Ben. Punto número 3. Aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados a efectos de expropiación para a execución do proxecto de reposición da pasarela peonal do punto kilométrico 447/129 e supresión do paso a nivel no punto kilométrico 446/350 da liña Palencia-Coruña. Ben, pois, creo que teves aí tamén a documentación. Unha vez emitido o informe polo técnico municipal sobre as alegacións presentadas na información pública de bens e dereitos afectados aos efectos de expropiación para a execución deste proxecto, bueno, desestímanse todas as alegacións excepto a cuarta, na que incluye ao interesado don Carlos Eduardo Andrade Perdich, e o resto, bueno, xa ven aí, non? Acórdase xa o trámite de expropiación forzosa desa finca. Sí, vamos a ver, nos vámonos a abster porque
o procedimento de expropiación pois hai que levarlo a cabo, tal e como o actual equipo de goberno enfocou a actuación. Lamentamos moitísimo que os veciños desa rúa pois non teñen a oportunidade de ver a súa rúa ampliada, que non haxa unha rotonda pois como é debido, centrada en condicións de igualdade. Lamentámoslo moito, pero bueno, a decisión do goberno foi a que foi. As razóns pois foron as que xa se expuxeron neste pleno moitas veces, que foi a de defender os seus intereses particulares por riba dos intereses xerales dos veciños de Rábade, e nada máis, pois esta é a decisión que tomou o equipo de goberno e ese é o camiño que quere seguir, pois os veciños veránse privados dunha vía que lles iba a mellorar en moita situación, e o Concello pois terá que acudir a vía de expropiación, pois que inicialmente pois igual non era nin necesaria. Chamame a atención que se acorda agora dos veciños cando lles pecha o camiño de acceso que tiñan antes, pero bueno, foi un cumprimento que tivo que fixo no seu momento para... Chegou a ese acordo con Adif, di? No, pero que non che chama a atención, porque é moi fácil, renuncias ao acordo con Adif, non fan a pasarela, e non cerran o camiño, e xa está. E depois xa cerrará só o camiño, cando che obliguen a cerralo, porque non se poden ter os pasos a nivel sin cerrar. Se esa é a túa alternativa de goberno. Esas son xestións que lle costan dinheiro ao Concello, que evidentemente poden beneficiar a corto plazo o patrimonio da alcaldesa, pero lle costan dinheiro aos vecinos de Rábade. E nesta situación, pois, é na que nos vemos. Pois moi ben. Alejandro, non sei se estás a decir? Sí, bueno, desde o noso punto de vista parece tamén unha mala xestión, non? Porque en decembro do 22 pois, casi estaba todo resolto, faltaba casi, non faltaba nada. Faltaba o casi. De feito, ben pode decir aquí o anterior alcalde que estaba, vamos, rematado, se non Adif non se houvese comprometido, non? E estamos en maio do 25 e non está resolto aí. É un problema. E depois gustaríame saber a raíz do que acaba de vostede comentar agora, vostede deixaría ese paso a nivel aberto? É unha opinión personal que pode ser ou non pode ser. Non, estou preguntando como alcaldesa, non como personal. Estou preguntando como alcaldesa. Vostede acaba de decir que o anterior goberno cerraba o acceso aos vecinos. Non. Eu creo que non. Non, que xo digo usted agora mesmo, Sí. Non digo eso. Non, refírome a que chama a atención que se acorde agora dos veciños cando, bueno, pois faixo eso que podía haber outro punto alternativo, que podía ser, pois foi, estou falando con podía ser, por exemplo, pois poñer unhas barreiras ou algo así. Bueno, eso sería unha cousa que habría que plantexar no momento no que se discutía con Adif. E o do casi, a min chámame moito a atención o do casi, porque é un casi moi amplio. Aquí non había documentación de ningún tipo, ou seja, que ese casi era un caso. Porque aquí non había absolutamente ningún tipo de documentación de que se estuveran esos terrenos xa os tuvera o Concello, non fixera falta a expropiación. Aquí non había nada, entón o casi non era casi. Señor alcaldesa, vostede sabe que se intentou negociar con vostede incluso para uns terrenos de ali, daquela zona. Bueno, pero é unha cousa... Non pode decir era un caso non. Era un caso vostede que non quería negociar. Perdone vostede, pero sabe que esas fincas, ese terreo meu non era. O seña que era da familia. Conmigo non ten nada que negociar. No, eu non negociei. Bueno. Pero formaba o grupo do... Pois que dixo que non fuche Eu formaba parte do grupo de goberno e estaba informado de todo. Xa. E a mí me dixeron que falaban con Moi vostede. informado, non non sei se estaría moi informado, pero bueno. Pero non falan con vostede. Bueno, continúe. Sí, continúe. Non hai nada máis que decir. Vostede xa dixo todo. Ya, bueno, pues xa está. Pues xa está. Vale. Parece non nada, pois unha xestión nefasta en maio do 25, sin resolver ainda. Bueno, pues mira. Bueno. Moi ben, pues votamos. Votos a favor? En contra? En contra, sí. Abstencións? Moi ben, actividade de control, dación de conta de decretos de alcaldía, está aí.
6. Posta en coñecemento do Pleno do decreto sobre a aprobación de liquidación do presuposto do exercicio 2024 e do informe de Secretaría de Intervención sobre o cumprimento do principio de estabilidade orzamentaria, regla de gasto e límite de débeda. Bueno, teñen aí toda a documentación. E o punto número 7, informe anual das resolucións adoptadas contrarias aos reparos formulados, expedientes con omisión da fiscalización previa, así como resumo das anomalías detectadas en materia de ingresos. Ben, con respecto a esto, No, pero... No, pero ahora, con respecto a esto é simplemente actividade. Sí, actividade de control, queda o punto número 8. pero porque o informe pode dicir algo. O informe, como non o digan nas preguntas ou Non me nos dá robos... conta, porque non. Porque aquí non dice nada que seña posta en coñecemento. A posta en coñecemento non ten nada que alegar vostede, terá que dicilo despois se quere nas preguntas. Como que nos ou nos robos. Isto é un punto, ainda que seña un punto de control, é un punto, informe de resolucións contrarias a informe de intervención, reparos e incumprimento. É logo como é un punto. Ainda que seña de control, é un punto. Non sei, pregunto ao secretario, pode... Pero como non vou poder dicir nada? non, pode dicilo despois, se quere vostede, nas preguntas ou E nos robos, respondes fale. dentro de 2 meses. Aquí non lle teño que responder a No, vostede, si a mí non me tes que é unha actividade de control. Rebe, a mí non me Na tes actividade que- de control non lle teño que Rebe, responder a mí non nada. me tes que responder nada. Si a mí, Se digo. si isto, ti representas o goberno do Concello de Rabo e eu represento a oposición. Ben. Mas eu non tengo, quer dizer, eso é... Vale. Eu digo que neste punto, teño dereito a preguntar. Se non mo queres dar, oye, a tua decisión. Non, Queres a que preguntar dices, non. Entón, Non me pasamos ao deixes, punto non podo- número non 8. podo falar deste punto, Pode non. falar dese punto nas preguntas, Nas se quere. preguntas. Ou nos ruegos. Aí Ou nos podería robos. decidir luego. Posta en coñecemento do Pleno do informe resumen de control interno elaborado pola Intervención Municipal exercicio número 24. 2024, perdón. Entendo que aí tampouco podo falar. No, Tampouco podo falar aí. fale despois nos robos. nos robos. Vale, vale. Vale, robos. Pasamos ao apartado dos robos, se hai algún Facemos robo. os robos primeiro, vale. Bueno, en primeiro lugar, quería reiterar o robo do horario dos plenos, como sempre, non? Por suposto que isto dixo má alcaldesa, pero sei que non é que a alcaldesa pois non ten, quer dizer, ten esa decisión tomada e xa está. Pero a miña obligación é dirixirme a ela porque ela é o que lle ten que dar resposta non a min, sino aos veciños de Rábade. Eu estou seguro de que hai veciños que están satisfeitos con que isto seja así, algunos estarán encantados de que nós non puidéramos facer oposición, seguro que hasta moitos, bueno, non moitos, pero algunos seguro que hasta están encantados ahora con que usted non me deixe intervir no pleno, porque dirán, mira que ben estuvo o Kiko, que así non pode falar nada, está... Seguro que hai que usar así, pero tamén hai outros que dicen, oi, pois eu quero saber o que pasa no Concello de Rábade, quero enterarme, que non quero que aquela seña unha caixa familiar, na que haxa 3 que levantan a mão e 2 que son os que dirixen. Hai outros que pensarán eso. Todos merecen o mesmo respeto. Todos merecen o mesmo respeto. E dentro dese respeto está a labor da oposición. E a labor da oposición, pois, xa non é fácil de fazer, pero se encima se poñen os plenos pola mañá, xa o complica. Se despois se cambian o día que inicialmente está fijado, porque claro, máis que menos trata de planificar a súa actividade para ter libre cando lle toca ser un pleno, pois ainda o complica máis. E se despois, como o último pleno que tocaba un miércoles, xa se cambia dun miércoles a un xoves, pois prácticamente se fai, non digo imposible, porque nós estamos a facendo igual, pero desde logo faise con moita dificultade. E eu estou seguro de que a alcaldesa está encantada con esta situación. E máis, se se deran as circunstancias de que todos tuéramos unha actividade que nos impedira vir, ela estaría máis encantada, porque levantarían a mão. Os 5 do goberno iríanse tan contentos para a casa. Bueno, tan contentos non sei, pero iríanse tan tranquilos. Pero claro, as decisións quedan aquí. Entón, eu insto unha vez máis a alcaldesa a que modifique esta situación e volva a unha situación democrática que sempre se mantuvo no pleno de Rábade desde que hai a democracia, vamos, que era que os plenos foran a 1 hora da noite no que a xente pudera acudir e se lle facilitara quen fai oposición. Por suposto que non o vai a facer, pero nós vamos a seguir con esta teima ao largo de
de todo o mandato. Ben, rogaría tamén que nos puntos da orden do día que se veñen tratar ao pleno, que xa non son moitos, que se dera traslado a que a oposición poida falar, porque se encima non pode falar, nós vamos a seguir facendo, e hai outros medios de comunicarse coa xente que non son só o pleno, e nós sabemos utilizalos e vamos a utilizalos, pero creo que o pleno, o ideal é que a labor se faga aquí, que é o órgano institucional, e claro, que ahora mismo non me deixe intervir nun informe de secretaría que analiza os reparos son as ilegalidades que o secretario aprecia nas facturas por importe en un solo ano de 160.000 euros, pois a nós parecenos que é ofender o pueblo de Rábade. Non é ofendernos a nós, eu creo que é ofender a xente, porque a xente pode estar a favor dun ou a favor do outro, pero a xente non é parva, e a xente pois tamén lle gusta saber que se fai co seu diñeiro, sobre todo cando se decide subir os impuestos. E máis, rogaríalle tamén que dentro do informe emitido por Secretaría respecto aos reparos hai un punto que dice o presidente, porque además o dice a lei, poderá presentar no pleno informe xustificativo da súa actuación. É dicir, se ti consideras que a túa actuación é correcta, ti podes presentar un informe dicindo eu digo que a miña actuación é correcta por eso, pero non o fixeche, aí non aparece. Por que non o faz? Eu invito a que o fagas. E esos, serían os robos que eu tiña nesta ocasión. Alejandro? Ben, preguntas? Ahora que contestar do pleno anterior primeiro. Ai, perdón, sí. Ben, preguntas formuladas polo Grupo Municipal Independentes por Rábade. Unha era polo estado actual de tramitación do plan de vivenda anunciado polo Goberno Municipal. Vale, cando este Grupo Municipal chegou ao Goberno, comprobou que Rábade tiña que ter un plan de vivenda para aportar unha serie de deficiencias habitacionais que había na poboación. Vale, actualmente estamos en elaboración, pero é necesario contar co PEXón e con outras actuacións necesarias, entre elas de patrimonio, non? Vostedes deben ser conscientes, non, da complexidade dunha elaboración dese tipo, porque vostedes, desde logo, non tiñan ese plan. Un tipo de actuacións como esta non se fai nin un ano nin en dous. A pregunta número 2, polo estado de tramitación do PEXón. Vale, pois precisamente esta semana temos unha reunión co equipo redactor. Bueno, é xa casi para cerrar o proxecto para a súa exposición pública, non? Hai que facer algún tipo de modificación de patrimonio, pero xa está prácticamente cerrado. Na pregunta número 3, polo estado actual de tramitación dos accesos e a ampliación do polígono industrial. Perdón, que esta semana tens unha reunión co equipo redactor, está prácticamente cerrado o que? A proposta de plan xeral? Sí. Está prácticamente fechada. Vale. Sí, xa está. Está todo elaborado xa. Ben, a pregunta número 3, polo estado actual de tramitación dos accesos e a ampliación do polígono industrial. Ben, pois, tuvemos unha última, fai uns días, tuvemos unha reunión con SEA, na que, se expuxo o anteproxecto que fixo este Concello. Eles interesoulles moito, dixeron que estaba moi ben, que era viable, que era unha proposta moi interesante. Agora, que hai que facer? Pois hai que preparar o proxecto definitivo para o que este Goberno Municipal está, a realizar as xestións necesarias, porque é un proxecto, que ten o seu custo. Entonces, estamos a realizar as xestións para ver se podemos solucionalo de algún xeito. Ben, sí, pero con respecto a isto, pero a información que deu SEA era que había que reformar o plan xeral, había que aprobar o plan xeral ou facer un plan parcial desa zona. Sí. Esa é a información que deu SEA. Sí, é a información que deu SEA, sí. Claro. Pasa que antes hai facer o proxecto, antes de facer todas esas cousas. Pero ainda estamos no proxecto.
No, pero por onde se vai ir? No, antes do proxecto hai que fazer a reforma do plan xeral ou a reforma do plan parcial. Probablemente o plan parcial, probablemente. Pero se está Estamos en aprobado ello. o plan xeral, quero dicir, se o plan xeral está listo, porque se vai por o plan parcial? Non está, faltan algunhas modificacións. Pero o plan parcial hai que facerlo de novo. Claro. E o plan xeral está para presentar xa? Polo plan xeral creo que non se pode facer. Entón, iso é unha das cousas que vamos a falar cando estemos, non lle podo decir agora mismo, porque é unha das cousas que vamos a tratar co equipo redactor. Entón, eu non o sei, non lle podo explicar. E a opción xestur está descartada xa? Sí. Está descartada. Ben, a pregunta número 4. Polo estado actual de tramitación do Plan de Cultura anunciado polo Goberno Municipal. Vale, este Goberno está a elaborar ese documento de planificación cultural, pero, bueno, como vostedes saberán, ademais de obxectivos, actividades, programas, todas esas cousas que se realizan, pois hai que facer un diagnóstico da situación actual, o que implica un análisis dos recursos existentes actualmente no Concello. E temos espazos que actualmente non se poden utilizar porque están limitados. Entón, estamos realizando ese plan. Pero que quede claro que isto non implica que Rábade estese unha programación cultural completa, atractiva para todos os veciños. Pois a que facíamos nós, reducida, e a que fan as asociacións. É a que ten Rábade. Bueno, que pensa vostede? Ben, para o Partido Socialista, a primeira pregunta pola ausencia do colexio dunha docente que marchou de viaxe sen pedir os días correspondentes. Mira, o Concello en isto non ten potestade neste tema para nada, é unha cuestión que corresponde ao propio centro e á Consellería de Educación, que me imagino que terá regulado terá os mecanismos correspondentes para regular esas cousas, non? Na pregunta número... Pero vostede é o enlace co colexio. Sí, pero... E a parte da directora. Unha... Algo sabrá desto, algo preguntaría, ou non? Todo mesmo. Vamos a ver, eu podo dar as explicacións oportunas no sitio que teño que dalas. Aquí non é cuestión do Concello de Rábade a falta dunha profesora. É que esa profesora terá as faltas que corresponden ou que non corresponden e a Consellería de Educación ten os mecanismos para solucionar ese tipo de problemas. Nós aquí nin pinchamos nin cortamos. Nin pinchamos nin cortamos. Punto número 2. Polo funcionamento das luces de emerxencia no pabellón deportivo municipal. Ben, polo que están instaladas as luces de emerxencia. Algo que vostedes non tiñan feito nin preparado nos anos que estuveron no goberno. E máis, tiñan o que era a luz do pabellón sin dar de alta, o que conleva o perigo para usuarios, problemas que poden ocasionar as compañías de seguros e demais. Pero que tiñan algunha cousa máis sin dar de alta, que son esas cousas que estamos tratando de solucionar agora. Tiñan a piscina sin dar de alta, a piscina municipal, non tiñan a luz dada de alta. Tiñan, agora xa está solucionado ese tema, non? De que están das de alta. O pabellón estaba sin dar de alta. Ahora mismo estamos en proceso, estamos a puntiño de rematar xa toda esa situación, que, por certo, deu moitísimo traballo e hai que facer algunha modificación. Bueno, e logo, pois, algunha fase do polígono tamén estaba sin dar de alta. Algunha outra fase polo pobo tamén está. En eso estamos tamén. Punto número 3. Esa non foi a miña pregunta no seu día, Polo funcionamento das luces de emerxencia no pabellón municipal. Non sei, non foi a miña pregunta. A miña pregunta O teño aquí, é si, agora que se estaban poñendo as luces de emerxencia novas que se estaban poñendo ali, a pregunta foi si hasta agora se estuvo funcionando sin as luces de emerxencia. Pois sí. Claro, esa foi a miña pregunta. Pois sí. Esa foi a miña pregunta. Ben. O punto número 3, polo servicio de pediatría no Centro de Saúde de Rábade. Bueno, a noso que nos informan do Sergas, da Consellería de Sanidade, é que a falta de pediatras nas listas do Sergas pois impide que todos os centros de saúde teñan o pediatra. O pediatra, como está de baixa, correspondía ao pediatra que hai en Guitiriz. Que pasa? Que négase a desplazarse tanto a Rábade como a Begonte, polo que os usuarios teñen que ir ali. Estamos a enviar solicitudes, bueno, imagino que todos os concellos igual, ao Sergas pedindo pediatría, pero a resposta é que non hai persoal de pediatría suficiente. E que a pregunta foi esa, si eu non sabía se había pediatra ou non, preguntei,
E en caso de non haber era se o Concello estaba facendo algunha xestión. Sí, Esa é claro. a pregunta, realmente. Pues, as respostas son esas sempre que o solicitamos, que non hai persoal, que non hai pediatras suficientes, que non hai na lista pediatras. O número 4, sobre a posibilidade de reconsiderar as datas e horas de celebración dos plenos. Bueno, pois os plenos ata agora teñen día e hora e polo momento non se cambian. Tamén saber que é un deber inexcusable, o sea que teñen que... Pregunta non... Perdón, a pregunta tampouco foi esa. Pois, A que pregunta teño foi aquí sobre a posibilidade... que nos, durante o seu mandato, ¿no? Durante o mandato do seu goberno, Sí. solo se respetou unha vez en data. Solo se fixo unha vez un pleno. Esta é a segunda vez que se fai o pleno, o día e a hora En que data. tocaría. E a pregunta foi se iba a seguir así ou non. Ou iban a intentar respetar. Home, non. Ou van a respetar. Bueno, eu creo que a xa... pregunta foi esa, realmente. Vale, pois eu digo yo, en ese momento eu creo que xa expliquei outra vez que me preguntou, que xa lle dixen que normalmente é o que vai a pasar, porque vai a pasar, a non ser que surxa algunha cousa, algún imprevisto como nos pasou nas datas anteriores. Solo un pleno dos días que le Home, vamos a había respetado en datas. eu penso que en datas respetaríase sempre. Bueno, non sei, o mellor cambiou de mércores. Están enmarcadas, teñen a vida Vale, de vale. relación. Eu dixen as datas como foron, Vale, perfecto. Además dixen o día que se foi celebrar. Incluso celebrouse un lunes, incluso celebrouse un xoves, xa, nin respetando o día da Si, semana. eso fora un lunes e un xoves, si, o lunes por... Vale. O das eleccións, si. Vale. Entón a pregunta se foi esa, non? Bueno. Eu nunca lle dixen que reconsiderara a hora do pleno, nin Vale. nada. Vale, perfecto. Bueno, pois pues eso, que... Pero vai intentar... Sí, sí, pero home. mércores, Normalmente antes, teñen que... Van a... Eu que lle dixen foi que, sobre todo... O día marcado. No meu caso, que son traballador de Montaller, a mí causame, pois unha normal, sí. responsabilidade persoal no traballo, sobre todo, non? Eu dependo de compañeiros e de empresa, tamén depende de mí, non? Perfecto, entón, bueno, xa lle digo que normalmente pues, serán así, a non ser que surxa algo, pero en principio a data vai ser os mércores. A pregunta número 5, polo acceso ilegal dunha ambulancia a un garaxe a través das beirarrúas dun edificio da Avenida Coruña. Vale, vamos a ver, no Concello non existe ningunha denuncia contra ese baixo. O vixiante municipal sí que está a controlar, evidentemente no seu horario laboral, as entradas e salidas, pero por ahora non ten ningunha anomalía. Vostede dice que non hai ninguna denuncia. No. Hai ninguna denuncia de veciños. De veciños, nin de naide. No, aquí Pero estamos Vixante mirando non Municipal consta sí, nada. Si denuncia a unha ambulancia que entrou ali, ou non? A un chofer de ambulancia. Ai, eu que saiba non, Seguro? Nos aí non o temos, non? Estuvemos mirando, eu non vexo ningunha denuncia. De todas maneiras informareime, pero... No, que eu digo Non había, precisamente porque un traballador dixo que denunciar o Vixante Municipal. Un traballador desas ambulancias. Sí, pois non é ese. vamos, informareime, pero penso que non, que Dixo non hai ele. ningunha. Eu tampouco podo asegurar se é certo ou non. Dixo ele. Sí, pois non sei. Ou se tirou Sí, o tumbo. Non sei. Pero dicir dixo moi. Pois non, aquí non consta, ou polo menos da da información que me pasou. Ben, pregunta número 6, pola legalidade de varios vados pintados recentemente no Concello. Nós non temos constancia de ningún. Se vostede sabe, nós non sabemos. Da ilegalidade de unhos vados... Realmente non foi así. O que lles dixen é que demos moitos vados de alta novos, que é certo, e que algún aproveitou non só para pintar o cacho do que sería o garaxe, non? Que pintou toda a fachada. Eso é moi fácil de controlar. Sí. E de ver. Esa foi realmente a pregunta. Eu non sei se non as fago ben ou despois vostedes non as anotan ben, ou non sei que pasa, porque parece que ninguna está escrita aquí como formularía. A non son... dixo que non veía ningún, pero bueno. Dice que pintan cerca de onde viveu hai algún. Que pintan toda diante da fachada. Sí, aproveitan o portal incluso e pintan toda a fachada. Bueno, de todos os xeitos, o novado figura, pintan. Vale.
E iso é fácil de controlar, iso é visible. Se a Avenida de Villalba, controlase. Así xa se mira. Na Avenida Villalba hai un. Creo que hai máis, pero na Avenida Villalba hai un. Bueno, pois aí xa se controlará, xa avisamos que controle eso. Vale, pregunta número 7, polo estado da urbanización de Vilar de Seo. Eu creo que desde a última vez que me preguntou non temos máis información sobre a urbanización de Vilar de Seo. Non hai ninguna información. Nin vostedes se puxeron en contacto con Non eles? está parada. O que nos dicen, que non está activa. Porque se ten un novo propietario desde o 23, non? Sí. Desde maio, xurno, Sí, non sei desde que época, que sí, que foron os que pediron a licencia, sí, os promotores. Sí, bueno. Licencia municipal teñen. Licencia municipal ten, pero non hai ningún avance. Presentaron todo para tal, teñen E licencia canto municipal. caduca esa licencia, non sabe? Non sei canto dun licencia, un ano, me parece. Eu non estou segura. Non sei se o sabedes. Un ano. Sí, por eso digo. Xa teñen ou caducada. Está desde agosto. Debe ser septiembre. Setembro, por aí, sí, debe estar setembro. Do 24. Do 24, igual. Ben, pregunta número 8. Polas obras de ampliación da central de recollida de leite no polígono. Ben, actualmente presentaron un proxecto para a legalización de todas as obras que fixeron e está a ser revisado polo técnico municipal. Lo presentaron fai pouco, a semana pasada, creo. Viernes, non sei exactamente, pero mentir que o mellor foi esta semana, non, foi a pasada. Pero non quedaron vostedes en ter unha reunión con eles ou que iban Sí, presentar aquí unha documentación? Xa tuvemos a reunión con eles, cos presentaron propietarios. unha documentación a semana pasada, xa No. nin lles cumpriron a vostedes, vamos. Xa non contraban, sino a vostedes. Xa. Vamos. Tuvemos unha reunión con eles, co seu técnico, con varios técnicos que tiñan. O noso técnico municipal se lles explicou o que tiñan que entregar e que tiñan que facer para legalizalo. E se non, pois a ver agora como está, terá que revisar o técnico municipal o que presentan, e se non o presentan, pois será infracción urbanística. Pero non sabes como está Non sei como está o que? a obra Que obra? da que estamos falando. Non sei como está, non sei como está o proxecto, que non o vin. E a obra sabes como está. A obra non. Pero ti sabes que se fixo unha nave que xa está Vale. cerrada polos laterales e por todo. Bueno, eso será o que presentan para a legalización. Terán que Pero- facer unha pero serie de actuacións aí. E por que Eso sí que xa razón- non o e por sei. que razón o Concello lle deixa seguir en un No. de paralización? O Que interés ten a alcaldesa Ningún. en non aplicar a lei nese caso? Non, ningún. Eles agora están facendo Porque eso. comete ese beneficio con esa persona. Pero non é beneficio con esa persona, non. Non pedir unha licencia non é beneficio. No, pedir a licencia está pedida. Eles xa pediron a licencia Pero destas cousas que pedir a están licencia, facendo. sigue facendo obras sin licencia, eso é unha decisión que lle corresponde á alcaldesa. Imaginaste que alguén lle dera por facer, por dicir, oi, por vou facer con isto unha cousa, vou non soltar por aí alegre. Estamos cas preguntas do Partido Socialista. Xa. Por unha avería no servicio de abastecemento de augas o día 7 de febreiro actual. Preguntamos ya a Qualia e dixo que era unha avería nunha tubería, que reventaran unha tubería ou algo así. A pregunta non foi esa. Tampouco. Non. A pregunta foi que estuvemos casi 24 horas con auga. A que era debido? Pois eso foi o que me dixeron, que había unha avería. 24 horas, incluso o mellor me quedo corto, incluso o mellor foron máis, O mellor foi máis dun día. Claro, a min, claro, na Qualia dixeronme que non, pero se dice vostede que sí, é porque era na Si súa non, casa. De feito, podo lle decir casi con toda seguridade que a avería xurdiu sobre as 12 da mañán Do día 6 de febreiro era. do día 6 de febreiro e creo que se arranxou o día 7 casi ás 8 da tarde, o sea, máis de 24 horas. Por eso lle preguntei, non porque haxa unha avería de auga, que a avería de auga pode xurdir. Sí, bueno, preguntei. Cal é o motivo de que se bote esa zona dos veciños por máis dun día. A min de auga. dixeronme que estiveran pola mañá solo sin auga. Non é certo. Podo dicir porque eu sufrí. Ya, claro, bueno. Se o sabes, sí. Esa zona. Claro, eu sei non porque eu viví. A min dixome que era solo pola mañá estiveran sin Non auga. é certo. Que pola tarde xa se arranxara Non. e xa estaban... Eso non é certo. Enganaron. Bueno, pois aí teremos que pelexar outra vez con unha Qualia, que non é... É habitual. Xa, pero bueno. Ben, pregunta número 10, polo estado do campo de fútbol, así como dos plans de actuacións municipales nese espazo. Bueno, actualmente nos levamos a cabo as labores de mantemento,
porque estábamos en conversas coa Federación Galega de Fútbol, pero actualmente pois hai un impasse aí, porque como cambiaron a directiva, pois estamos esperando a poder volver a negociar con eles algún tipo de acordo para levar a cabo no campo de fútbol. Pero digo, que plan teñen? Se poden decir, ten algún plan para o campo de fútbol ou non? Home, nós plantexamos de un, eles plantexaron nos outro, nós plantexamos que o arranxaran así tamén en terra, evidentemente, pero eles plantexaron así un pouco de palabra, non? Co arquitecto que veo, o técnico que veo, de poñer, como se chama, césped artificial. Eso, non? Césped artificial, e facer para os nenos a facer un campo grande e 3 campos en... Si está nun plan de actuación intentar falar con veciños ou con asociacións para a creación dun equipo de fútbol, como xa estaba prácticamente feito no seu día. Non teño coñecemento porque ahora levamos xa 2 anos parado, aquilo está selvático, non o usa nai, non se pode usar realmente. Hoxe en día non se pode usar. E para competicións tampouco, hai solamente uns vestuarios, haberá que facer os outros. Hai 2 vestuarios. O anterior non está inhabilitado. Pero... Está inhabilitado o anterior? Prácticamente, Non ten aula, cortaron. Habrá que costa máis rehabilitar que fazer un novo. Non me estou dicindo eso, pero se de momento está e está en funcionamento, pode haber os 2 vestuarios igual. Pero en funcionamento, non sei, eu vexo moi verde iso, un vestuario, que é un caseto, que non máis que un vestuario. Non creo que vaya... Por eso se fixo esa actuación ali. Claro, pero por eso digo que o vestuario tal como está agora é impracticable prácticamente, o sea que teríamos un ou comparten. Vale, a pregunta número 11 era polo arranxo dos problemas dos baños do pabillón polideportivo de cara á celebración do máster de futbolín. Era así a pregunta. É que me acabo de fijar que hai 2:11. Vale, pois realiza. Perdón, podeme repetir. Arranxo dos problemas dos baños do pabillón polideportivo de cara á celebración do máster de futbolín. Sí. Vale. Nada, bueno, aí realizáronse uns arranxos de fontanería e logo contratouse tamén unha empresa de desatascos, que era o que había un problema de atasco. Pero foi o que se fixo. Pero non se solucionou o problema. En aquel momento solucionouse, non sei se agora hai algún problema. Claro, no momento... Estuveron cerrados durante o máster de futbolín, así que o problema non estaba solucionado. Claro, que no máster de futbolín había moito afluencia de xente, claro, evidentemente. Que pasou? Xa, o que pasa que o problema que había era que se encheron todas as... Como houve a inundación, encheronse todas as... Bueno, as tuberías e tal de auga, claro, entonces despois salía para arriba. Isto foi o que pasou pola auga, que dixeron despois os desatascos que fora sobre todo por eso, a auga acumulada ali. Vale, esa explicación. Ben, logo fálame da pregunta número 12, por se a alcaldesa revisou a acta da grabación. Pregunta 11, hai 2:11, por eso yo decía. Vale. É que eu tampouco me di conta hasta hoxe. 11. Hai 2 preguntas 11. Pola colaboración económica do Concello en relación co Festival Entre Pontes. Bueno, eu creo que tendo en conta a situación económica do Concello, pois penso que a aportación que se lle fai pois é bastante correcta, non? O que se lle fai. Non sei se refería que querían que se lle aportase máis ou algo. Non, eu preguntei se xa sei que hai unha subvención, que sí, se lle va a aportar algo máis. Creemos a todas as luces que é insuficiente porque o festival creo que merece, creo que ademais estamos faltos de actividades musicais e culturais de certo nivel e esta é unha delas, non? E nós, a nosa pregunta era se iban a intentar colaborar con outra cousa, aparte desa subvención, pois a mellor pagándolle o escenario, pagándolle seguridade ou pagándolle outras cousas. Non, en principio non. En principio non. Non é posible, non. En principio non. Vale. En principio é final. Vale. Sí. Entonces, ahora é a 12, non? Sí. Ben, por se a alcaldesa revisou a acta das grabacións do pleno de 23 de xullo no que el non asistiu e non se deixou votar a acta, non? Bueno, vostede. Sí que asistí. No que el asistiu e non se lle deixou votar a acta. É así? Sí. Vale.
Bueno, pois eu sí que revisei e sí que hai un erro, evidentemente, un erro meu, ademais, que votamos 2 actas e solo se votaba, había que vostede solo podía votar unha, pero a outra sí que podía votar porque estaba presente. Entonces, bueno, é un erro que, pero bueno, non trascende, non sei. Non podían votar as dúas. Eu, de feito, a mí deixou de votar a seguinte. Isto foi en novembro, eu votei o pleno de setembro, pero non votou de xullo. Pero en ese momento aquelas había 2. Pois antes deixou de votar a outra. Unha sí, outra non. Eu podo votar as dúas, que eu asistí aos 2 plenos. Os 2. Sí. Claro, pero é o que lle estou dicindo, que foi un erro meu. Vale. Foi un erro meu, pero bueno, como non trascende no sentido da votación, pois deixámoslo así, porque non é cuestión. Sí que asumo a miña culpa, que sí que foi un erro meu, sí que é verdad que foi un erro meu. Vale, pero vostede no seu día dixo que iba a revisar esa acta de xullo, porque na acta de xullo iban cousas que non, o sea, non meteron cousas que tiñan que haber metido. E depois chegou aquí vostede dicindo que non podía votar porque non asistira. E eu sí que asistí. Sí. Ademais acabo de confirmarlo a vostede. Sí, foi un erro, sí que foi un erro, sí. Ademais veo dicindo que resumían o que dixera, o sea, o que pode dicir aquí o concelleiro, que o resumen e punto. E como non ten obligación de dicir literalmente o que dixeran, cando nese pleno de xullo dixen que costase literalmente. Pero vostede dixo que sí. Bueno, foi a votación. Como lles dá gana, e non mo deixan votar. Esa xa é moi grave. É moi grave non deixar votar a alguén que sí que estivo nese pleno. A mí parece moi grave. Sí, bueno, é un erro, asumín ese erro, sí, é verdad. Dixenlle que non se votou. Bueno, pero bueno, o sentido da votación pois non trascende, ou señor, porque non varía. Non trascende porque vostede non quere, porque vostede iba a incluir nesa acta outras cousas. E por que non se incluíron? Pois non se incluíron porque eso xa o explicamos no pleno, no outro pleno. Non é certo. Vostede non explicaron. Vostedes dixeron que vostede, basicamente o que dixeron é que vostedes iban poñer o que lles dera gana nada. No, eso é imposible que se dixera na acta en ese momento. Agora, por menos mal que xa son videoactas, son videoactas e non hai en ese aspecto non hai, vai ser literal o que se diga sempre, pero en aquel momento a persoa que transcribe as actas non ten obriga de transcribir literalmente do que se dice. Vostede fixo referencia a un artigo ese día, vostede fixo unha referencia a un artigo ese día e na acta non se fai referencia a ese artigo, que creo que eso xa non é resumen, que cando alguén fai referencia a un artigo en teoría que é moi importante, non? É moi importante porque precisamente para non dar a voz do que dixen eu aquí, para que non conste literalmente o que dixen eu aquí, e vostedes non puxeron referencia a ese artigo, o sea, vostedes redactan como lles dá a gana cando lles interesou. Eso foi así. Bueno, pois agora pode saberlo todo o mundo. Vostedes redactaron como lles deu a gana, e nada máis. Vale. E a número 14, por que motivo polo motivo de que o vídeo acta do pleno do mes de novembro do 2023 non ten o audio completo. Ese pleno penso que é o pleno que estaba de proba para facer a esa, e ao mellor pois houve algún erro darlle algo, pero vamos, eu creo que se escoita perfectamente todo, non hai ningún tipo de problema. Puido haber un fallo nese aspecto, pero non. Eu xa lle dixen ese día que xusto está cortado hasta cando vostede non me deixa votar o pleno de xullo, volvendo de antes. Xusto está cortado hasta aí. A partir dese momento, cando vostede non me deixa votar o pleno de xullo, sí que, como podo votar o seguinte, aparece a hora. Eu pregunto a que se debe. É verdade que era o día de prova. Claro, sí, era o día de prova, imagino que sería un erro de... É que, non sei, vai todo así... De darle algún botón. Casi parece toda a conspiración para que non se saiba o que pasou no pleno de xullo. Básicamente. Casi cada vez. Non é verdade. Moi ben, pois queredes facer as preguntas. Hai preguntas para... Sí. Primeiro vai relacionada con algo que dixes antes, de que o pabellón non tiña luz dada de alta. Carai, pero que o pabellón fixose no ano 95, se non recordo mal. E este concello, noso goberno entrou no ano 99. Entón, que estuvo 4 anos sin pois estaría, debía de estar.
Ali estaba coa luz de obra porque en aquel momento non estaba rematado E logo que todas as estuvo cousas. 4 anos tamén ca luz de obra. Sí, debían de estar, pero con vostede estuvo 24. Xa, pero é que nós non vamos a revisar as cousas que claro. supoñíamos que estaba todo ben. Pero nós tamén o supoñíamos e tuvémoslo que revisar e así nos saltou a lebre. Claro, pero sería por algo, o mesmo claro. pasou a nós. A nos Ney nos dixo que as instalacións supónse que quen a recibe, que, por Sí, certo, supónse. a mí non me constan que a piscina... Pois podelle constar. Bueno, eso pode me constar, a mí non me consta que Pois tuviera sí. ninguna deficiencia, pero sí, todo sería os servicios do Concello, porque o alcalde non é quen gestiona as altas nin as baixas dos suministros eléctricos. Pero, desde logo, non me consta que non hai ninguna deficiencia. Nos os suministros que demos de alta, e demos ben deles, pois todos estaban legalmente. Ora, do pabellón, se nos deu así 5 anos despois, pois non, de logo non pensamos que estuvera esa situación. Con respecto ao pleno anterior, houve un punto no que Ángel fala sobre a bonificación da expedición de documentos a persoas vulnerables e na ordenanza suprímese. E ti contestalle e dice, no, pero eso sigue igual. En donde sigue igual? Quer dizer, na ordenanza suprímese esa bonificación, entonces, donde sigue igual? Por que normativa sigue igual? Ou como é eso? Non sei se supoño que me contestas dentro de 2 meses. Sí, para asegurarme, porque en realidade eso sí que seguía igual, non sei por que dices que non, pero bueno. Non, porque se quitou da ordenanza. Xa o reviso e xa lle contesto no seguinte pleno logo. Outra cousa, hai unha vivienda que por desgracia, dúas viviendas que por desgracia sufriron un incendio e levan cunhas vallas e todas cheas de erva no medio do ramal, pois eu creo que un ano deben de levar. E entonces, claro, eu creo que a gestión municipal aí é nula. Eu creo que non está facendo absolutamente nada máis que poñer aí unhas vallas que medre a erva e que aquelo se convirta no que se está convertindo. E o mesmo está pasando ca Casa de Laureano, que hai o fondo do ramal tamén. Puxeron unhas vallas e aí constituíuse unha auténtica selva. Eu creo que o Concello ten medidas para adoptar, como xa se adoptaron en outras ocasións, e que funcionaron. Pero non, a pregunta é que xestións fixo ten feito a día de hoxe o Goberno para resolver esas dúas situacións, se é que fixo alguna. Outra pregunta é se ten previsto o Goberno facer algún tipo de actuación no estado do Parque do Campo da Feira, porque hai unha zona que se está deteriorando bastante e parecenos que merece algún tipo de actuación. Outra pregunta é se hai previsión por este Concello de facer algún tipo de investimento no cinema para amueblalo, arreglar a segunda parte, arreglar o entorno que quedou adquirido. Creemos que a situación merece unha mágoa que no 100 aniversario non estuvera feito para iso, pero bueno, iso xa é unha cuestión de xestión. Por outra parte, nas obras, no plan previsto por vos para a ampliación do polígono industrial, bueno, nós xa puxemos neste pleno a nosa posición ao respecto, pero a pregunta é se tedes en conta que toda a zona onde vos planificades o polígono é a zona de desagüe de todo o Monte da Esteriz e tapar ou actuar en esa zona vai a supoñer un riesgo moi importante de inundacións para todo o Cantalarrana. Eu non sei se o tedes en conta. Supoño que sí, que o tedes en conta. Desde logo no anteproyecto non viña de ningún tipo. Quería tamén preguntar, porque se están vendo unhas obras no polígono industrial e son unhas obras que están facendo unha elevación de terreno bastante considerable. Non sei, supoño que con arreglo a normativa, eso xa non sei, supoño que o Concello controlará, pero que
son preocupantes porque deixan o pabellón completamente inundado, é dicir, o deixan nunha zona baixa na cual a auga non ten salida, e se xa antes tiña problemas de entrada de auga, agora vai a ter moitos máis. Non sei se desde o Concello se está tomando algunha medida para habilitar espacios de desagües ou espacios de algún tipo de recollida de auga e que a auga non quede parada no entorno do pabellón. Entón, a pregunta é, a data de hoxe, que xestións ten feitas o Concello, non a data de dentro de 2 meses, porque o mellor fa un escrito de para a semana que ven e que xa. Non, a data de hoxe, a pregunta é a data de hoxe, que xestións ten feitas o Concello ao respecto e se ten eso en consideración. E tamén quixéramos saber, porque falando antes do plan de vivienda, ahora parece ser que o problema é o plan xeral. Non entendo moi ben a relación, porque en outros plenos se nos dixo que se estaba facendo un censo de viviendas, despois na prensa díxose que se estaba a falar con propietarios, despois díxose que se estaba a falar con outros propietarios para restaurar viviendas que mereceran ser restauradas e axudarlles. Eu digo, a día de hoxe, que actuacións pode acreditar o Concello que fixo con arreglo a ese plan de vivienda? E diría, e xa a última pregunta, a día de hoxe, que actuacións pode acreditar o Concello que fixo con arreglo para levar a cabo ese plan cultural do que fala? Porque, repetir, as actividades todos sabemos as que hai e todos sabemos as que había. Pero cando o Concello presentou falaba dun plan cultural, un plan de dinamización cultural. Levamos 2 anos. Parecenos un tempo máis que prudencial para que se nos diga, pois a data de hoxe, que o Concello que fixo para ese plan cultural? Pois o que fixo. E se non fixo nada, simplemente está en elo, pois está en elo. Pero parecenos importante que a xente o saiba. E nada máis, non hai máis preguntas. Bueno, como a maioría ou a metade das preguntas que se fan aquí neste pleno non necesitan unha información técnica, pois non sei se vostede ten pensado volver a contestalas ou aquí no momento ou vai a seguir deixando para 2 meses despois. Esa é unha pregunta. É unha pregunta, sí. Pois queríamos facer a cuestión sobre o estado de limpeza das rúas, que está extremadamente abandonado nestes tempos. Non sei se teñen previsto facer un plan especial. Seguinte pregunta é se teñen algunha solución para o estado dos parques, sobre todo o lado da Beira do Miño e o de Juana Canteliari, porque realmente os rabadenses pois non podemos disfrutar de ningún dos dous. Creo que 2 espacios moi importantes, ademais, para... O lado do río, dices? Sí. O lado do río. A Beira do Miño, sí. Creo que somos os 2 que peor están en condicións agora mismo. Xa sei que aquí veo unha tormenta moi forte, según dicen os máis vellos, nunca se vira isto en Rábade, pero na ponte medieval vemos que está como quedou aquel día. Non sei se teñen previsto fazer algo, limpiala, ou non sei, porque ahora cada vez que chove, volve a inundar. Antes a vostedes esa ponte preocupaba moito, incluso dixeron que íbamos a arruinar os negocios da Vila de Rada. Agora parece que dá igual. A población do temporal seguimos no pabellón, sufriu unha inundación por motivo do temporal. Bueno, houve uns desperfectos, aparte de que a pista se inundou, pois bueno, houve uns desperfectos que parece que tivo que asumir a asociación que facía o que organizou o máster de futbolín. Non sei se vostedes teñen previsto axudar ou pagar esa factura, porque eso realmente foi un problema do temporal, debido ao temporal. A min constame que as tivo que pagar a asociación. Entonces, non sei se vostedes teñen previsto pagar esa factura. Vamos. Porque o traballo fixo a empresa. A colación do máster de futbolín quería preguntarlle tamén se por que non se fixo unha presentación oficial no centenario de Rábade do máster de futbolín.
sempre se fixo nos últimos 20 anos ou así debeu se facer. Ou 15, polo menos. A obra da pasarela está parada. Non sei cal é o motivo. Nos actos do Concello polo centenario, según vimos nas redes sociais, houve aquí unha invitación ás asociacións, non? Estuveron aquí reunidos. Parece ser que non se invitou a todas as asociacións ou a xente implicada na nosa vida. Non sei se é que non nos invitaron ou non quixeron vir ou... Pero a quen en concreto, por sabelo? Primeiro, nós somos dous partidos políticos que podíamos estar neses actos, que nós tamén teríamos algo que dicir dos 100 anos de Rama. Depois hai clubes deportivos que si estiveron e outros que eu creo que non se mandou a invitación ou non se lles propuxo ir. Bueno, era para asociación solamente. Bueno. Pero para equipos de fútbol, pues non sei. Pero vai contestar hoxe, o siguiente... Contestarei despois de informarme de se realmente non se invitou a todo o mundo, porque o que eu saiba estaban todas as asociacións convidadas. Pero bueno. Outra cuestión que vimos estes días e xa se preguntou aquí alguna vez neste pleno, que volvemos a ter no polígono animais nas fincas. Volvemos a ter, neste caso, vacas e toros, que son o caso. O problema, bueno, é un problema que non poden estar ali para empezar. O problema é que estamos utilizando o mobiliario urbano para acercar a esa finca, para ter esos animais aí. Andan na farola, a cerca, non pode pasar a xente polas beiras rúas. Polo que sexa, mañá hai o sea, se estropease esa farola, o que pase, o que pase. Non sei se van a facer algo, porque non é a primeira vez, xa se lles dixo aquí. Eso pode ver o calquera. Sí. Outra pregunta é, están facendo alguna xestión para regular o tráfico en Bautista Núñez? Tráfico pesado, sobre todo. Bueno, estaba esperando a contestación, pero contesta dentro do mes. No, a xestión é simplemente, esta sí que ya podo contestar, porque a xestión está solicitada na Diputación, porque son eles os que teñen que poñer tamén eso, teñen que, é a súa rúa. Se ten algunha xestión o Concello, se está facendo algunha xestión. Sí. Vale. Depois, alguén está facendo control de obras por parte do Concello? Eu xa sei a resposta, pero quero que lle responda aos vecinos de Tabra. E despois, se nos podía contestar, vostede tivo unha reunión co xefe territorial da Consellería de Política Social, e se nos pode dicir os temas que trataron. Os temas que se trataron na reunión de Política Social, vale? Sí. Non tivo unha reunión? Sí. Pola miña parte está. Vale. Non hai nada máis? Alguna cousa máis? Non. Moi ben. Pues levantamos o pleno.